Saudos, a Deputación Provincial de Ourense, sempre a vanguarda, ven de presentar unha anovadora iniciativa turística, o nunca visto, unha pantalla. Esta pantalla é moito máis que unha pantalla, pois estará na estación de ferrocarril de Ourense. Trátase dun regaliño con moito amor aos balnearios da provincia. Na oficina turística termal situada no vestíbulo da estación, ademais dunha pantalla, as persoas que entren poderán gozar dun céspede artificial e duns albornoces. Tamén hai unhas taquillas que se utilizarán para algunha cousa nalgún momento futuro. En Noticias Dispersas sempre queremos achegarnos a xente nova. Tamén queremos, por que non dicilo, que os algoritmos non nos vacilen. Con este fin vou reaccionar con todos vos á rolda de prensa de presentación. Unha presentación a que asistiu ante a importancia do que se presentaba o mesmísimo presidente da Deputación. Imos aló. Estamos na presentación, como decía, de unha acción máis de promoción, unha acción ademais como creo que moitas das que se están facendo últimamente por a Deputación de Ourense en materia de termalismo, tanto en programas como en accións de promoción, unha acción de promoción absolutamente novidosa, non? Como decíamos, estamos diante da primeira oficina de información termal que existe nunha estación de AVE en España. Efectivamente, hai oficinas de información turística xeralistas en diversas estacións, pero ningunha especializada como esta. Por lo tanto, nos creo que poñemos en valor e singularizamos un elemento absolutamente diferenciador que ten a nosa provincia, e este é un elemento máis, un elemento sin duda de promoción desta actividade. Bueno, esta actividade esta oficina plantexouse como dentro destes programas innovadores ou destas accións innovadoras que xa son moitas, non? Seguimos con moitísimas accións de promoción e claro, isto todo non pode parar e aquí damos un paso máis nese sentido, que é esta primeira oficina termal. Oficina termal, por que esta oficina termal? É evidente, non? É evidente que estamos nun lugar en donde o AVE o está cambiando todo, nunha estación en donde a AVE o está cambiando todo. Con esta masa crítica, con este público tan importante, está claro que aquí tiñamos que estar, e está claro que tiñamos que estar fundamentalmente promocionando o recurso do termalismo, e o que queremos efectivamente é unha acción absolutamente de promoción absolutamente estratégica. É unha oficina que ten un amplio horario de atención ao público, 17 horas, o horario da apertura da estación. Durante todo o tempo que este aberta a estación o estará. E remato dicindo que vai dar moitísimo traballo, seguramente, 17 horas seguidas. No, que só é a pantalla, así que non vai haber ninguén al... Continuemos. Que ten un obxectivo clarísimo, que é a promoción do noso termalismo e a axuda aos balnearios, unha axuda máis, os balnearios que conforman a estrutura termal na provincia de Ourense. Bueno, pois vai a tamén facer ensaios de promocións cruzadas, é dicir, aquí, habendo fundamentalmente termalismo, vaise poder tamén en algún momento ter informacións de algúns dos destinos que temos en Ourense, que se irán turnando, por exemplo, a Ribeira Sacra. E nos destinos, efectivamente, neses destinos que aquí tamén promocionaremos, estarán efectivamente tamén promocionando o termalismo, é dicir, unha promoción cruzada que é altamente beneficiosa para todo o mundo. E, bueno, pois, isto era o obxectivo, eu decir que estamos moi satisfeitos, e tamén indico un último obxectivo tamén moi importante. Temos un obxectivo que creemos real e que creemos perfectamente alcanzable. O noso obxectivo é captar directamente 100.000 usuarios nesta oficina ao ano. É un obxectivo que apenas é un 5% das persoas que pasan por aquí, que sin dúbida ninguna van a ter un coñecemento moito máis importante das ofertas termais do que é o termalismo, e van a saber e van a difundir sin duda esta condición de Ourense provincia termal. Malo será, os pasaxeiros que queiran facer tempo poden pasar por ali a premer a pantalla, e que na Deputación de Ourense están en todo. Reitero, moitísimas gracias por cubrir esta información.
A Deputación de Ourense sempre na vanguarda. Seguimos. Ademais, esta semana no Parlamento de Galicia debateuse unha proposición non de lei do Bloque Nacionalista Galego para reprobar o expresidente da Deputación Provincial de Ourense, un homeo que tamén lle gustaba facer propostas innovadoras, como regalar o edificio da Deputación de Ourense para que unha empresa privada fixese un balneario. Ai, os balnearios! Lembremos que José Manuel Baltar ven de ser condenado por un delito contra a seguridade viaria e aproveitando esta simpática circunstancia, o BNG lanzou esta proposta de reprobación, unha proposta apoiada polo Partido Socialista e Democracia Ourensana, porque ás veces o deputado de Democracia Ourensana por Ourense fai algo máis que acto de presenza, tamén intervén nos plenos. O Partido Popular lamentou profundamente o escándalo. Hai de vos, escribas e fariseos hipócritas, porque desmades a menta e o aneto comigo e deixastes o máis importante da lei, a xustiza e a misericordia e a fe. Isto era menester facer sen deixar de facer o outro. Guías cegos que colades o mosquito, pero tragades o camelo. Por suposto que non, o voceiro do Partido Popular aproveitou para quitarlle importancia ao delito e para ofrecer unha masterclass da técnica do "y tú más", cambiando de tema. Xa saben vostedes como vai isto. Vexamos un pequeno resumen do debate político de altura, como non podía ser doutra maneira, vivido no Parlamento de Galicia. Había una vez un circo que alegraba siempre el corazón. Hai un ano e 10 meses coñecemos que o expresidente da Deputación de Ourense conducía un coche propiedade desta mesma institución a máis de 200 km por hora. Porque, sen ser unha conduta exemplar a que hoxe debatemos, estamos ante un delito de perigo abstracto. Ole cono, ole yola. Algo que foi negado ata saciedade, mentira tras mentira, e que foi probado científica e obxectivamente xa, deixando en ridículo as excusas do señor Baltar e tamén as do Partido Popular, do señor Rueda e de Feijóo, que incapaces de facelo dimitir, o que fixeron foi premialo. And the Oscar goes to Cun posto de senador por designación autonómica, recolocando así para facer os seus equilibrios internos entre a boina e o birrete. Non sabemos exactamente a que ía, porque o detalle da axenda non é público nin está demostrado documentalmente, e non sabemos tampouco quen conducía ese mesmo vehículo menos dunha hora antes, cando foi interceptado por un radar á altura de Allariz a máis de 170 kilómetros. Son os tres grandes misterios da humanidade: onde está a tumba de Cleopatra, por que desaparecen barcos no Triángulo das Bermudas e quen sería a persoa misteriosa que conducía menos dunha hora antes o coche que despois conducía o señor Baltar. Misterios inexplicables. Señora Presas, o maior misterio da humanidade non é ningún dos que vostede enumerou. O maior misterio da humanidade a día de hoxe é por que seguen vostedes a apoiar incondicionalmente a Pedro Sánchez. Ese é o misterio para que non hai explicación ningunha. É absolutamente bochornoso. Vehículos oficiais pagados con recursos públicos para rally persoal de cargos do Partido Popular. É absolutamente indecente. Tampouco se sabe quen conducía ese mesmo vehículo moitas outras veces en outras xornadas que foi multado. Sobre os feitos non é preciso falar, porque xa falou a Xustiza recollendo a sentencia que o Ministerio Fiscal solicitou a pena mínima, toda vez que a Garda Civil acreditou que había atopábase despesadas en que existise situación de risco algún. Pese a isto, vostedes prefiren falar na súa iniciativa dunha forte alerta social, duns feitos gravísimos que cuestionan a política, feitos por certo en calquera caso anteriores e públicamente coñecidos á designación do señor Baltar como senador e, polo tanto, alleo a súa actividade como tal. Vete pa España comigo a cantar. E iso é exemplaridade. E iso representativo do sentir dos galegos e das galegas. Por iso deronlle ao presidente Rueda a súa primeira maioría absoluta, señorías. Este é o segundo expresidente da Deputación de Ourense condenado, o anterior o seu pai por prevaricación continua, por enchufar a 104 persoas na Deputación de Ourense. Poderíamos recordar aquí tamén audios recentes de familia do señor Baltar, no que presuntamente se recoñecían mordidas. Ou recordar outros audios que puidemos escoitar todos e todas, onde se chantaxeaba sexualmente a unha muller para intercambiar un posto de traballo.
Pero xa sen ir á hemeroteca e os antecedentes, só falando desta cuestión pola que foi condenado, está claro que quedou demostrado que esta persoa ocultou información, mentiu e manobrou ademais para evitar as súas citas cos tribunais unha e outra vez ata que o Partido Popular lle regalou un aforamento, non fose ser xulgado como un cidadán normal. Galicia, á vista das súas iniciativas, debe ir moi ben, señorías, moi ben. Aínda tivemos que escoitar como argumento de defensa que estaba sometido a unha persecución política. Claro que sí, guapi. Pero hai que ter valor para que veña do altarismo unha acusación así. Hai que ter o rostro de formigón armado, creo ladrón, que son todos da súa condición. É evidente que hoxe reprobar e pedir a dimisión de Baltar Blanco por todas estas cuestións como senador é unha obriga ética e democrática. As persoas non podemos estar por riba das institucións. As responsabilidades xurídicas correspondían á xustiza e a xustiza xa falou. Polo tanto, acabaronse as excusas do Partido Popular e é hora da responsabilidade política. Ula súa primeira petición de reprobación dese goberno que vostedes apoian incondicionalmente en Madrid. Cando van a instar, señorías, a que esperan? Teñen a lexir. Collo aire. Colo, Aldama, Ábalos, Amengol, Begoña, David, García Ortiz, Calviño, Montero, Marlasca, Rivera, Maroto, Torres, Terrán, Illa López. Empecen polo que queiran, señorías. Empecen polo que queiran. E máis, eu para máis cousas son clásico. Eu de vostedes empezaría polo número 1. Non hai un só caso homologable dos que vostede puxo aquí en riba da mesa, nin en condena, nin en ese tipo de actos cometidos. Son vostedes os perfectos herdeiros deses guías cegos que colan o mosquito e tragan o camello que relataba San Mateo. Mire, señor González Rodríguez, perdón, poden fundarse nas citas da Biblia que queira, pero desde logo vai a papelón ter que poñer aquí o ventilador das acusacións, moitas delas absolutamente falsas, de ter que falar da Comisión de Investigación, da actualidade do Estado. Se hai na súa iniciativa algo co que concordamos, os cargos públicos deben exercer a exemplaridade, é certo? E unha mierda, con perdón. Unha mierda. O limiar da dignidade para ocupar un cargo público non o marca só o Código Penal. O marcan tamén a decencia e o decoro no desempeño do mesmo. De tal xeito que mesmo pode haber supostos que sen entrar no ámbito da responsabilidade penal merezan tanta ou máis reprobación que outros con relevancia penal como o que, por exemplo, nos ocupa. Para que non teñan razón cando nos acusen de demagoxia, que o farán, podemos acudir a casos equiparables, pero máis graves aínda. Ula súa reprobación, señorías, ula súa reprobación ao senador socialista Alfonso Carlos Moscoso González, condenado no 2011 por triplicar a tasa de alcoholemia cando era alcalde de Villaluengo del Rosario e deputado provincial. Do senador de Villa non sei onde do Rosario, que xa tomarei nota do topónimo para buscarlo en Google e ver cal é a responsabilidade do BNG nesa cuestión. Unha reprobación á concelleira do goberno multipartito no Concello de Cangas que triplicaba a tasa de alcohol ao volante o pasado verán. Cangas, por certo, concello claramente aspirante a instaurar este verán a festa da milagre da Nosa Señora da Reprobación, porque todo parece indicar que, salvo un milagre, tampouco vai haber reprobación ao novo concelleiro do goberno acusado recentemente de tráfico de influencias e usurpación de identidade. A ver, un pouco de coherencia. Non me dá tempo en 3 minutos. Puxo o ventilador, falou, por exemplo, vostede de Cangas, e que aplique vostede a exixencia que pide o Partido Popular en Cangas coa que pide vostede neste caso. Sigo apoiándose vostedes para justificar esta petición en que dende hai anos o Parlamento Galego traballa a cuestión da seguridade viaria. A ver, é certo, pero que este Parlamento de Galicia tamén traballa en outros aspectos, que non sei se que non merecen a mesma consideración para vostedes, por exemplo, a igualdade. Unha súa petición de reprobación á concelleira do BNG no Concello da Estrada cando escribiu aquelo de nin o bebé quere ser seu fillo despois de que a presidenta da Comunidade de Madrid perdera ao bebé de 8 meses que estaba a esperar. Unha súa reprobación ao señor Tomé, ao que apoian como presidente na Deputación de Lugo cando unha compañeira nesta Cámara espetoulle aquilo de a súa vestimenta e o seu aspecto de leopardo. Ou é que o machismo e a misoxinia son intolerables nun cargo público só cando este non é do BNG ou do partido do goberno que apoia o BNG, señorías. Un pouco de coherencia. Mentiu incluso sobre unha cuestión, un comentario machista que se fixo contra a agora vicepresidenta deste Parlamento Galego, que sabe perfectamente ela que o Bloque Nacionalista Galego inmediatamente defendeu que iso era un ataque machista e que tiña que ser rectificado. Inmediatamente. Un pouco de coherencia. No se vayan todavía, una y más.
Unha reprobación ao alcalde socialista de Pol, condenado hai 2 anos por lesiones tras agredir a un xoven durante un partido de fútbol. E que chegou aquí a falar ata do tema da cuestión de Pol, e que trouxeron a reprobación a este Parlamento, e o BNG aprobou a reprobación desa conduta en concreto. Un pouco de coherencia, un pouco de coherencia. ¡Ay de vos, escribas, fariseos, hipócritas! Señorías, por favor. Vai a papelón ter que poñer aquí o ventilador das acusacións, moitas delas absolutamente falsas, de ter que falar da Comisión de Investigación, da actualidade do Estado, para non falar da cuestión que é o uso espúreo, demostrado, contrastado e a mentira constante do Partido Popular a través do señor Baltar e a través dos seus propios líderes aquí en Galiza sobre un caso vergonzoso de uso privativo dun medio público que pagamos todos e todas no seu ámbito persoal, cometendo un delito condenado polo Tribunal Supremo, en o que o seu papelón non foi pedir responsabilidades e exemplaridade, non foi transparentar a verdade dos coches da Deputación de Ourense, senón premialo como senador para que non fose xulgado como unha persoa normal. Supón un peligro potencial pois as persoas que puderan estar circulando nese momento. Afortunadamente non pasou nada, pero lóxicamente a esa velocidade pois pudo haber pasado calquera desgracia que non é difícil de imaginar, non? De alguna maneira está dicindo aquilo de a estrada é miña, non? Que decir, tantos kilómetros por hora nos que tú te pases, tanto que tú estás no teu subconsciente pensando que a estrada é túa e que estás, porque lle estás tamén quitando recursos aos outros potenciais usuarios da carretera que se poden ver obligados pois a apartarse ou a circular pois con un grado digamos de peligro que non tiñan por que ter. Bueno, son cousas bastante evidentes e lóxicamente ceñíndonos, como dixo a portavoz de BNG, a ese caso concreto e obviando pois outras accións que tamén puderan ter sido reprobables na conducta do expresidente. O feito é totalmente reprobable e se o feito é reprobable, pois que sexa reprobado. Entonces, nese sentido, pois tamén apoiaremos esa cuestión. Nada máis, gracias. Señor Ojea, non dubido que a próxima iniciativa que vostede vai traer a este pleno vai ser para reprobar ao seu alcalde, o señor Jácome, tamén condenado por acoso a un funcionario. Non, penso que xa que isto a festa da coherencia, imos abordala todos. José Manuel Baltar representa en sí mesmo unha longa trayectoria política contundentemente marcada por unha conducta censurable tanto dende o punto de vista da ética como da simple observancia dos requisitos indispensables a un representante público. Caciquismo, corrupción, estrafalaria confusión do público e o privado, nepotismo, arbitrariedade, estrambótica cerimonia de populismo. Baltar, pai, creador da marca, desplegou ata o éxtasis toda a retaíla das virtudes arriba descritas para consolidarse na política da provincia e, de aí, exercer a súa área de influencia e exixir os dereitos de cuota. Iba coas súas sacas de votos e viña coa súa tallada do pastel. E cando viu que estaba preto de caer nas mans dos que vixilan o contrabando, caería a título póstumo por unha previa calzonciña de nada, a modo dos grandes criminais que, como Al Capone, foi finalmente preso por unhas caixas de viño cando sementara Nova York de centos de cadáveres, cedeulle os trastos o sucesor. Señora da Costa, fixo vostede acusacións moi graves, vitorias sí, democráticas, non tire a pedra a escondamán, ten dúas opcións despois do que vostede deslizou na súa intervención. Ou ir ao xulgado ou pedir perdón. Elisa vostede mesma. Si vostede, señor Rueda, non quere, amparándose antes do fallo xudicial nos favores da presunción de inocencia, e unha vez emitido este nas costuras do regulamento interno, reprobar nesta Cámara a José Manuel Baltar, toma sobre sí unha decisión da que derivan dúas consecuencias. En primeiro lugar, fai que recaia sobre o Parlamento de Galicia unha mancha de indignidade, que deixará, nota de agora, respetado o lenzo da Cámara, ese primeiro lamparón. E despois deso, queda vostede inutilizado de vez para tentar no futuro botar man da dignidade e honradez no desenrolo da acción política que lle queda por diante. Porque resulta que vostede, con este asunto, converte o Senado
non a cubillo dun delincuente, nin máis nin menos. Fixo en 2023 para compor as pezas postelectorais na provincia de Ourense, tambaleándose coa perda da maioría absoluta na Diputación Provincial, e o consuma agora seguindo esa costume tan arraigada na Casa Popular de premiar os que non se teñen que premiar. A miña intención non é pedirlle que deixe o cargo de senador. A mensaxe é que quen comete unha acción punible e se somete a un xuicio cando ten unha pena ten que cumprila sen ninguna dúbida. Creo que esa é a mensaxe á sociedade. E vou rematando. Imposible non pensar, señorías, que o que vostedes realmente queren reprobar con esta iniciativa son os 40 anos de vitorias electorais democráticas e ininterrompidas do Partido Popular en Ourense. Finalizo primeiramente reiterando o único positivo que se pode sacar da presentación desta iniciativa, señorías. Galicia vai ben. Si no eres del PP, jódete, jódete. Si no eres del PP, te vuelves a joder. Foi todo. Seguiremos informando.